Esa carta aos Reis Magos que lle fixeron para que lles volveran a tomar o pelo en Madrid os seus aliados, porque son os seus aliados, señora Pontón, por moito que vostede aquí, lle digo sempre, tan brava aquí, tan mansa ali, están ali porque vostedes o quixeron. En esa carta aos Reis Magos, estas referencias a cumprir a lei de dependencia nin siquiera existen, señora Pontón. Nin siquiera existen e non llas demandan nunca. E, dende logo, se existen, pois entonces fagan algo, señora Pontón. Tan simplemente para no, a pusemos ali, pero non temos por que exixila. Quen ten que facelo todo é o Goberno da Xunta de Galicia. Ten que facer a súa parte, señora Pontón, para seguir pensando que os maiores, señora Pontón, son futuro, non son mercancía electoral da que falar moi ben aquí e a menospreciala en canto salen fora. Esa é a diferencia. Señora Pontón, para que quere a palabra, delle voz ao escano da señora Pontón. Para agradecer a constatación da vocera do BNG de que Madrid non lles fan ningún caso. Moitas gracias.